estar aquí a esta hora, que non é unha hora nin moi boa, nin o día sirve para moito, entonces ten un doble valor para nós o que hoxe nos podades acompañar, e además é un importante número de asistentes porque é norma habitual nesta vila, non? Entón, moitas gracias. Moitas gracias tamén ao Parque Hotelar inteiro por cedernos as instalacións, porque, bueno, nun día como hoxe consideramos que había que facelo nun sitio así, bueno, pois máis céntrico do que normalmente estamos afeitos, e, bueno, é un privilexio pois contar con un local como este para un día tan sellado, non? Bueno, feitas estes agradecementos, pois, bueno, falar un pouco xa do motivo que nos trae aquí, que é a presentación deste libro, Encontros do Saber, bueno, pois é unha obra colectiva que a traveso de 450 páxinas, bueno, por darnos a ver un pouco, as investigacións que hai unha serie de persoas que están interesadas nestas terras do Carballiño e do Ribeiro, que tan esquecidas estaban antigamente no tema da investigación, e que hoxe suscitan o interese de moita xente da comunidade investigadora, non? Ao longo destas 450 páxinas, como digo, veredes multiplicidade de traballos de todo tipo. Eu creo que é o bo deste tipo de libros, que sean multidisciplinares, que se aborden temas de todo tipo, desde a psicoloxía, a educación, a arqueoloxía, a historia, a xeografía, a ciencia, en fin, creo que é o máis importante dun libro destas características, que o fai, eu intento que máis ameno, sobre todo, que o fai máis atractivo para o lector, porque, evidentemente, haberá xente que lle interese máis unha parte que outra, pero, bueno, creo que na variedade está o auténtico gusto, non? Entonces, como digo, estas 450 páxinas recollen un pouco os traballos de investigación de moita xente, sobre todo, que son novatos, entre comillas, chamarlle novatos no tema da publicación, que teñen aquí a primeira posibilidade de publicar algo, e, bueno, que nos estamos encantados de poder ofrecer de poderlle ofrecer esta porta a esta xente para que se integre no mundo este sempre complexo da publicación, e sobre todo de que hoxe en día cada vez é máis complicado, e sobre todo máis complicado velo en papel, non? Porque cada vez xa hai unha tendencia meirande a facer este tipo de publicacións en formato digital. Bueno, nós estes últimos anos apostábamos por empezáramos a traballar algo algunhas das nosas publicacións xa foron en formato digital, pero que está moi ben, evidentemente está moi ben, pero a maioría da xente que ten relación connosco e que asiste aos nosos actos e aos nosos congresos e ás nosas actividades, estános constantemente incidindo en que é mellor que sexan publicadas en papel e non en formato digital. Nós, facéndonos un pouco eco dese interese da colectividade investigadora, fixemos este esforzo económico, porque supón un esforzo económico moi grande para nós, para o Centro de Estudios Chamoso Lamas, malia contar coa inestimable axuda do Concello do Carballiño, neste caso, que si se apostou unha vez máis por o que nós facemos, e contamos ca súa colaboración económica para poder sacar adiante un proxecto editorial que sería inviable para nós, non? Vos imaginadevos, sabedes perfectamente o que supón económicamente un investimento para unha publicación destas características, non? Desde o punto de vista formal do libro, do que é o libro, hai veredes que xa tivemos algunhas das persoas que o viron, queixanse de que hai algunhas das imágenes que non salen coa definición. Non é culpa nosa, hai xente que manda as imágenes cunha definición que logo na imprenta non é a que se ve no ordenador, logo na imprenta non resulta a que se tería que ser, non? Entonces, tamén notaredes, hai unha escala de grises e negros na impresión, porque a maquetación, a persona que a maquetou, fixerona coa pretensión de que fora unha maquetación en color, e non houve tempo despois para poder sacalo a tempo a redefinir o libro de novo, non? Entón, pero, como digo eu sempre, o importante do libro non é a apariencia, senón é o contido, non? Eu creo que no contido é un contido moi equilibrado en todos os traballos que está aí, un contido no que, como digo, se combina moi ben as humanidades coa ciencia,
É dicir, sobre todo, eu destacaría de todo o libro o gran esforzo investigador que hai detrás del. É novedoso en moitos casos. Temos, sobre todo, no que atixe aquí a nosa vila do Carballiño, bueno, pois temos algúns traballos, aparte dos que os sorprenden sempre aí o Miguel e Diego cos temas da meteoroloxía. Pois tamén hai un traballo moi interesante que vos recomendo volos todos, non? Pero, os que sodes amantes daqui do Carballiño, da súa historia, é un traballo moi interesante sobre a Emilia Pardo Bazán, que é un personaxe que está un pouco, non vou dicir abandonado no Carballiño, pero sí un pouco descoñecido, non? Entonces, o traballo feito por estas dúas mulleres, dúas profesoras do ensino público aquí do Carballiño, creo que, desenterran certos mitos sobre a figura da Pardo Bazán, a súa personalidade, as súas vivenzas aquí no Carballiño, e, é un aporte, eu creo que interesante para que a historia máis recente do Carballiño, non? Tamén decir que estamos preparando neste momento, xuntamente co Concello do Carballiño, unha outra publicación que é unha homenaxe a un que foi noso socio, xa falecido, é medalla de ouro do Carballiño, que é o profesor Dr. Rodríguez Míguez. Está rematado prácticamente, está a punto xa para metelo no prelo. E tamén estamos preparando un número extraordinario da nosa revista Argentarium, un número 7 neste caso, un número extraordinario co motivo dos 25 anos que cumplimos este ano, e que veñen a complementar o que xa levamos feito ao longo destes 25 anos, que como todos os que nos coñecedes e os que participades directamente como nós, como socios que estades aquí, sabedes que é moito. Son miles de páxinas dedicadas ao Carballiño, que é o noso, digamos que é o noso legado en un cuarto de século, non? Creo que non está nada mal. E, isto que nos falta ahora por sacar, pois eu creo que é un complemento. Tamén estamos preparando, antes de que remate o ano, unha exposición, como facemos cada 2 anos, de arte, que teremos, faremos como sempre no Auditorio Manuel María, na sala de exposicións, que estará aí máis ou menos polo Nadal, e que esperamos contar coa inestimable axuda de toda a comunidade de artistas daqui da nosa comarca, pintores, escultores, grabadores, etc. É dicir, que todos os anos, cada 2 anos, cando organizamos, se volcan con nós. Tamén, con motivo da inauguración desa exposición, teremos preparado o catálogo, o libro catálogo da exposición anterior. Espéranos ahora uns meses, digamos, de traballo editorial bastante importante, que esperemos que tamén, cando saian ao público, que tamén acudades, como acudistes hoxe, co interese hoxe. De algunha das persoas que chegou a tarde, subimos ao logo unhas caixas de libros. Se algún quedou sin el, mañá ou pasado cando sea, non vos preocupedes, que vos los daremos, pedídelos e non hai ningún tipo de problema. Eu só, como en nombre que somos a Xunta Directiva e de todos os membros do Chamos Olamas, desexamos ou esperamos que o libro sexa do vosso agrado, que sirva de estímulo incluso para algúns que estades aí, que vos vemos sempre, e non dades ese pasiño, que vos sirva tamén para animaros a ver se vos decidides a escribir algo sobre o que é as vosas materias nas que estades metidos, e, que tendes aquí no Chamos Olama sempre hubo unha porta aberta para todo o mundo, para toda a comunidade investigadora, e para aquela xente que de verdade ten interese por este tipo de cousas. E xa para rematar, traigo aquí unha cousa, é unha primicia, que, temos que agradecer ao noso amigo Anxo Santomil, porque, evidentemente, foi unha cousa, é unha xoia que nos recorda, nos retrotrae a 25 anos atrás, cando naceu este colectivo, que non sabíamos nin que existía, pero que o amigo Santomil, que hoxe non veo, queremos agradecer moito, porque recórdanos bellas historias, como diría o Miguel Anxo, bellas historias, bellas fotografías, en este caso, bellos fotogramas, porque veredes, sobre todo na parte na mesa, veredes caras conocidas, pero o importante para min, o máis emotivo foi ao final, porque xa cando se acaba as imaxes aparecen figuras que xa desapareceron do Carballiño, e que evidentemente creo que teñen unha certa dose de emotividade, non?
significado da historia que nos deixaron adulterada por moitas cousas. Entón, dixo, propuso que había que facer un instituto, unha institución que servira de información e que nun tempo pudese publicar un xornal reivindicativo das cousas de Galicia. Reuniuse o Goel, o Iseal, en fin, unha serie de xentes, a maior parte de todos casi todos deles estaban todos morreros xa, porque isto empezou no ano 77. No ano 77, que tanto se fixo isto, porque morreu, me parece que moi pouco tempo despois. Montouse no Monte de Gozo unha institución que ten auditorios, ten un xornal que nos estatutos dice que considerado máis importante o xornal este, pois esta súa nosa lingua, hai outros problemas, que se non se atenden, o problema da lingua non vai a progresar nunca. Porque todo o que se está facendo hoxe, que me perdone o que se está facendo, porque se está facendo mellor con boa intención, non van a servir para que o galego non solamente se fixe, sino que ao mesmo tempo medrara. Ao contrario, os registros que se están facendo hoxe demostran de que o galego está retrocedendo. Porque, claro, as linguas non as fan os filólogos. Os filólogos, ainda que creen eles que poden facer as linguas, que poden ordenar as linguas, que poden facer unha equivocación, que iso procede máis ben da súa deformación profesional de creer que eles son os donos da lingua. As linguas as fixeron sempre por objetos económicos. América tiña unhas linguas activas, tiñamos os españoles, tiñamos os portugueses, tiñamos os ingleses, e como fixemos donos dos seus recursos, fálase en castelano, en América fálase en castelano, fálase en portugués e fálase en inglés. E sempre foi así, é dicir, os que se pagan donos dos recursos son os que terminan implantando as linguas. As razóns económicas son as que definen o carácter dos povos, e a lingua é o carácter de expresión máis importante dos povos. Temos, por exemplo, o feito de Filipinas. Filipinas tamén, mentre sabemos nós, dos seus recursos implantamos o noso idioma, simultáneo espontáneamente o noso idioma. Que pasou logo? Que pasou? Que viñeron os ingleses, este é un feito moi recente, fai falta recorrer a historia atrás, é un feito moi recente, se fan todos os norteamericanos dos recursos de Filipinas, e as Filipinas falas inglés. Este é a razón. Entonces, o que temos que defender ben eran os nosos recursos, desenvolvernos económicamente como debemos, e entonces eso levaría a que o noso idioma se fixara e progresara. Ahora, se están vindo, ou se estamos entregando, vai dicirlo así, desde tempos atrás, estamos entregando as cousas aos franceses, as outras cousas aos alemáns, as outras cousas aos norteamericanos, así, non, é imposible que o galego poda ir para adiante, por moitos filólogos e por moitas institucións para a defensa da lingua podan. Bueno, entonces nós o que estamos facendo, o que se está facendo hoxe aí sostido máis ben polas outras empresas, colegas e institucións, e a primeira vez que está sostendo esta institución en que se están facendo unha serie de cousas, pero de estudios históricos. Fundamentalmente hai un plantel de xente que está facendo investigacións de historia e investigacións fundamentalmente de historia de Galicia, claro, historia
que por unha serie de razóns foi entorpecida, foi cooptada ao dividir a Galicia tradicional, a Galicia romana e a Galicia sueva, que chegaba hasta Coimbra, como sería o noroeste, pero posiblemente por recelos de León, e de Castela, sobre todo de Castela, de ver de que se formaba aí un grupo poderosísimo, que hai que darse conta que hubiese sido do norte de Portugal, desa Galicia, se iso hubiese sido unha entidade propia. Pois, esa entidade propia foi cortada nos tempos en que desaparece Xelmírez, o arzobispo Xelmírez, un home importantísimo de Galicia, capaz de movilizar esas cousas no século XII de Galicia, un século esplendoroso, donde se construye en Galicia máis de 200 iglesias e basílicas, entre elas que está a Catedral de Santiago, e que está o Pórtico da Gloria, a obra de arquitectura e escultura máis importante do cristianismo que existe no mundo. Bueno, pues en ese século se construyen 200 basílicas, máis de 200 basílicas, e outras tantas se construyen despois no século XIII. Quere dicir que en ese momento está falando de constructor que foi pesado. Eu acabar aquí, se ustedes queren preguntarme alguma cousa, eu les contesto, les digo un gran amor por súa historia profunda.